Entude, ao Clube Deportivista adicou a xornada de hoxe ás peñas do Clube Coruñés. Isto coincidiu cun día no que o subcampeón de Liga recuperou a súa imaxe de outras xornadas. O conxunto de hoxe do Deportivo foi convincente. Fixo un fútbol que non tivera hai 7 días no Malinón. Desde o primeiro momento o Deportivo quiso deixar todo decidido. Na primeira acción, Bebeto deixa o hispano-brasileiro Donato. O balón picado a piques está de sorprender a Ceballos ante a súa posición adiantada. A baixa de Mauro Silva pode otorgar a Donato protagonismo ofensivo nas próximas jornadas. A comprobación deste dato na xogada posterior, na que novamente o internacional de Javier Clemente busca a escadra da portería racinguista. Outro dos que regresaba a aliñación titular é Nando, que nesta internada por banda esquerda coloca o balón na cabeza de Julio Salinas. Seu cabezazo frouxo ás mans de Ceballos. A loita de Salinas entre Carreras e Pablo supuxo unha xogada polémica, a primeira do partido, na que o dianteiro vasco reclamou penalti, pero o árbitro aragonés Gracia Redondo non viu nada na acción. Vicente Miera dixo ao final do partido estar moi enfadado coa actuación do árbitro. A primeira gran ocasión para o Deportivo esta de Julio Salinas, que non foi o mesmo do partido de Copa. Donato toca de cabeza para Salinas, pero o seu cabezazo vai ao pau da portería racinguista. O Deportivo continuaba buscando ese tanto, como este disparo desde el 11 de Recarte, que despexa Ceballos a córner. Unha das xogadas fermosas desta primeira metade, esta na que Bebeto, nun palmo de terreo, resolve cun disparo o que resposta Ceballos de acordo coa súa calidade. A falta que saca Recarte e que cabecea Boro ás redes supuxo o primeiro tanto do partido aos 21 minutos do xogo. Boro marcou así o seu primeiro gol en Liga co equipo coruñés e noveno en Primeira División. O defensor valenciano, despois de estar ausente en Sison por sanción, regresou ao equipo da mellor forma, cun tanto. O Racing non existía e o Deportivo era o equipo encargado de crear. Das ocasións, boa parte delas para Bebeto, como esta na que insiste na súa busca do gol. A primeira aproximación do Racing sobrepasada a media hora de xogo. Na falta que toca Carreras, Rachenko desvía, pero non o susto para que o balón entre. Liaño recriminaría a Donato a súa posición defensiva. Nunha nova internada esta vez de Manjarín por banda dereita, retrasa a Bebeto, pero Ceballos quería evitar, como fora, o tanto do brasileiro. Antes do final destes primeiros 45 minutos, unha última ocasión para o cadro coruñés. A loita de Manjarín que salva o balón, deixando a Bebeto e o seu centro que remata con dificultades Julio Salinas. Salinas incluso reclamou a oposición de Zimantovic. Hoxe, o Clube Deportivista reclamou a remodelación de Riazor. O cadro coruñés quere un estadio a medida dun equipo subcampeón de Liga. No comezo da segunda metade tamén o Deportivo era o único equipo no campo. Nesta primeira acción, Donato lanza unha falta por riba da portería de Ceballos. Logo, Fran centra e Salinas de novo cabecea frouxo sobre a meta racinguista. Esta podría ser a chamada xogada tonta da xornada, na que o balón chega a petar no colexiado Gracia Redondo e dá unha excelente oportunidade a Chili, que reclamaba penalti de Boro. Pero asiña o partido quedaría decidido. O segundo tanto para o cadro coruñés. Na xogada entre dous excompañeiros do Fútbol Club Barcelona, Pablo e Julio Salinas. Na repetición, a xogada na que non dubidou o colexiado aragonés Gracia Redondo. O especialista do cadro coruñés, Donato, sería o encargado do lanzamento. O mediocampista branco e azul xa marcara na xornada anterior. E o sexto gol de Donato na Liga e o segundo consecutivo. Arsenio quizáis quería reservar o capitán deportivista Fran e este deixou o seu sitio no campo a Adolfo Aldana. A partir de aquí, o Racing tería máis oportunidades do que fixo anteriormente, pero todas
con esta pobre bagase, como este remate en semierro de Chile. Nunha errónea entrega defensiva do Racing, Donato, erixido en distribuidor do xogo deportivista, abasteceu a Bebeto do que significou o terceiro e definitivo tanto do partido. O gol coa asinatura do dianteiro brasileiro, que buscara durante os 90 minutos ese desesado tanto. Daba máis a impresión de que o equipo santanderino xogara un partido de Copa en 3 semanas que non o Deportivo. Semellaba que o Racing estaba canso tras a boa imaxe ofrecida hai 7 días diante do Barcelona. O Racing baixou do nuboeiro no que vivira toda a semana tras a contundente goleada ao cadro catalán. Dos poucos intentos de acurtar a vantaxe este remate de David Villabona. O Deportivo non quería retrasar demasiado as súas posicións, a pesar do cómodo do marcador. Este remate cruzado de Manjarín buscaba a portería de Ceballos. A máis clara ocasión do cadro cántabro, esta de Merino, que xa marcara de forma parecida na xornada anterior. Aos 35 minutos, xogada polémica con este gol anulado a Chile. Senio comezaba a non estar moi a gusto co xogo do seu equipo e reclamaba máis concentración defensiva. Claudio, que entrou por Salinas nesta segunda metade, buscaba aquí a portería de Ceballos. De novo, Aldana tentaba unha posibilidade desde el 11 con este remate que detén de novo o porteiro racinguista, que tivo hoxe ademais unha excelente actuación a pesar dos 3 goles encaixados. E nesta última oportunidade o tempo xa cumprido na que Bebeto estraga a posibilidade de conseguir un segundo gol. O Deportivo, con este fútbol, ten máis posibilidades de conseguir un título. Con el árbitro estoy enfadado de que salió prácticamente. No me pareció que el árbitro tuviese nada que ver en el resultado. Es más, tuvimos muy mala suerte porque en el primer tiempo nosotros pudimos haber hecho 2 goles, 3 goles. Cabezazo de Salinas, buen cabezazo, pero ya no había nada en la puerta y pegó en el palo. Otro tiro de Bebeto, ahí que salió, teníamos que tener 3 goles el primer tiempo. Estaba jugando ahí desde el principio de la temporada, ¿no? Pero cuando volvió Mauro he tenido que jugar en otro sitio, pero lo importante para mí es jugar y yo creo que jugando en cualquier posición, en cualquier puesto, de la manera que el equipo jugó hoy, yo creo que se queda fácil no jugar. Lo importante es que todos defiendan en el mismo momento y uno procura ayudar al otro como hemos hecho en el partido de hoy. Lo hemos buscado y hemos sido merecedores de ganar el partido. E por fin trocou a imaxe deste Deportivo. Sí, hoy el equipo está mejor, hemos presionado, no les hemos dejado jugar a ellos con comodidad, les hemos hecho perder muchos balones y de ahí han venido las ocasiones porque bueno, ellos perdían el balón en el medio campo o en el inicio y les robamos, cuando robamos la pelota estábamos más cerca de la portería de ellos, con lo cual facilitaba un poco la labor ofensiva, ¿no? Y debido a esa presión, pues bueno, hemos tenido ocasiones, el equipo ha jugado a un buen nivel y bueno, esto que sirva para los partidos venideros, que donde bueno, tenemos que seguir la línea ascendente.